O certo é que hai comunidades autónomas cun problema de déficit público, cunha taxa de paro inasumible por riba da media do Estado, e nós o que temos que decir é que Galicia non é unha desas comunidades autónomas. Hai comunidades autónomas con problemas entre as persoas que conforman o seu goberno autonómico, con graves conflictos institucionais, e nós o que temos que decir é que Galicia non é unha desas comunidades autónomas. Hai autonomías que padecen derivas secesionistas, conflictos de convivencia lingüística, división entre os seus cidadáns e, afortunadamente, Galicia non é ningunha desas comunidades autónomas. Galicia está a salvo da irracionalidade que afecta a outros territorios. Temos menos paro, temos menos déficit e temos máis solvencia e máis estabilidade que a maioría das comunidades autónomas do noso país. E é o marco de convivencia e estabilidade que xa quixeran para sí a gran maioría das comunidades autónomas que conforman o noso Estado. Co aval do feito, co aval de todo o que fixemos ao longo dos últimos 4 anos, pero tamén dos últimos 8 anos, pediremos á cidadanía o seu apoio para Alberto Núñez Feijóo, pero tamén coa certeza de que, tendo feito moito por Galicia e tendo feito moito polos galegos, aínda estamos en condiciones de poder facer moito máis. Roda de prensa. Tras a convocatoria das eleccións autonómicas que se producía, non temos a disposición o debate, sempre está en riba da mesa, haberá que articular. Estamos dispostos a debatir porque tería que preguntarse con quen. Con quen. Vamos a esperar a que estas señoras monten as cámaras. Comparezo nesta ronda de prensa en nome do Partido Popular de acontecendo en Madrid. Levamos máis de 6 meses cun goberno en funcións. Buenos días.